O silencio seu fai pensar que ten vostede información problemática e que non a conta. É un verdadeiro insulto pola gravidade do caso. Que pensa vostede de que todo o PP aplaudise enfervorizadamente ese día dese homenaxe? O seu silencio produce vergoña a todo o país. Sabe vostede que filtrar o nome da denunciante nun caso así pode ser constitutivo de delito? Que pensa de que soubese poucos minutos despois de coñecerse o caso a identidade da denunciante? Que pensa de que se poña o foco na persoa da denunciante? O seu silencio contribuye á revictimización da denunciante, da muller. Se tes 10 imputacións por delitos como os que acabo de ler, non hai ningún problema. Eso ti pode ser o máximo responsable do terceiro partido en Galicia baixando. Non hai ningún problema. Iso non importa nada. Xa o dixo vostede. O tema non son as miñas 10 imputacións. O tema é a denuncia dun conselleiro que en horas, dende que entrou en fase judicial, renunciou. Ese é o tema que lle interesa a vostede, evidentemente. Pero claro, para iso hai que ter moi mala memoria. E dicir cousas como esa. Non pasa nada. 10 imputacións, secretario xeral do Partido Socialista, non é un cargo público. É unha cousa privada entre 4 que ninguén coñece. Está moi ben, señor Besteiro. Está moi ben sabelo. Perfecto. De acordo. Quédome con iso,